Esta tabla muestra a segunda declinación, tanto para o singular como para o plural. A segunda declinación considerase a máis sinxela de aprender, pois, como podes ver, presenta só dous tipos diferentes, cun tipo común para o masculino e o femenino, cuxo modelo é logos, palabra ou razón. Os nomes deste tipo de segunda declinación son maioritariamente masculinos, cuns poucos femeninos. Para os neutros, vale como exemplo a declinación de doron, don. Observa que as terminacións son idénticas nos casos nominativo, vocativo e acusativo. Ademais, o xenitivo e o dativo coinciden cos do tipo logos.